Imos agora a falar de procesos, fíos e da xestión de procesos, vale? Xa fixemos unha introdución bueno, anteriormente falamos un pouco por riba de todo isto, pero bueno, vamos a afondar un pouco, xa sabedes, sen entrar tampouco demasiado en detalles, porque non compete no desenvolvemento deste módulo, pero bueno, como vos pon aí, di que, bueno, os procesos é unha das abstraccións máis antigas e importantes que proporcionan os sistemas operativos, vale? Podemos dicir que un proceso sería un programa en execución, vale? Pode darse o caso de que un programa dé lugar á execución de máis dun proceso, pero bueno, podemos, sen medo a equivocarnos, podemos agarrarnos a esta definición como repito, un proceso sería eso, un programa en execución, vale? Dende que encendemos o ordenador, o sistema operativo o que fai é unha serie de execución en cadena de procesos, non? Que pasa? Cada un destes procesos ten como un ecosistema, es decir, cada un destes procesos pois precisa datos como o contador de programas, registros, variables, etc. É dicir, cada proceso, repito, ten esa contorna, vale? Ese conxunto de valores que precisa para a súa execución, vale? Outra cousa interesante relacionada cos procesos é que a CPU vai mudando de proceso en proceso, é dicir, non é apropiativo, non entra un proceso e bota todos os demais, inda que teñamos un só núcleo, vale? O que fai, estamos falando bueno, procesos con varios núcleos, poderían estar lanzando varios procesos ao mesmo tempo, pero inda que teñamos un procesador con un único núcleo, existe o concepto que chama multiprogramación, que este concepto o que significa é que hai unha alternancia, é dicir, se temos 4 procesos en execución, vale, pois por exemplo, teño o proceso do Chrome, o proceso do Firefox, o proceso do explorador de Windows e o proceso do VLC, vale? Para ter esa fluidez de execución, para que non o ordenador non quede bloqueado, nin sexa apropiativo, non? Que ese proceso entre na CPU e bote o todo o resto, ou polo menos o resto quede bloqueado, o que fai esa alternancia, vale? Vanse turnando, como, bueno, xa veremos despois os algoritmos de xestión de procesos, pero vanse alternando para que a execución sexa fluida, vale? Para poder executar diferentes programas e ter esa sensación de que hai diferentes programas executándose ou diferentes procesos executándose nun mismo intre. Así que tamén, falando dos procesos, podemos dicir que bueno, a vida dun proceso podería ser a creación, a execución e a morte, vale? Veremos que hai máis estados, pero bueno, podemos resumilos nestes tres. Falamos aí tamén de eventos, non? Que poden provocar a creación de procesos, o arranque do sistema, xa vos lo comentei antes, a execución dende un proceso dunha chamada ao sistema para a creación de procesos, é dicir, dun xeito máis explícito, vale? Unha petición de usuario, vale? O un traballo por lotes, etc. Un concepto que, bueno, cando vexamos Linux verémoslo máis en detalle, ou polo menos como que o tocaremos máis, non? É o concepto de demonio, vale? Ou demos, ou demons en inglés, que non é máis que un proceso que se executa en segundo plano, vale? Un proceso que está continuamente como escoitando en segundo plano, vale? Bueno, ponvos aquí algún exemplo, que si correo electrónico, páxinas web, etc. Son procesos, por exemplo, aí é moi típico lanzar servidores como pois un DHCP, un servidor web, etc., que están aí a escoita de novas peticións, pero están nun segundo plano, vale? Non somos conscientes de que existen, pero están en execución e eso, repito unha vez máis, en segundo plano. Así entón, teremos que os estados dos procesos serían os seguintes, vale? Básicamente, un proceso, mentre está vivo, por decirlo de algún xeito, pode estar esperando, pode estar en execución ou pode estar esperando, pero de outro tipo. É dicir, este estado é que está esperando, pero está xa, o sea, non precisa de nada máis, simplemente está esperando que o CPU lle dé espacio, vale, para voltar a execución.
Este estado está esperando, pero está esperando que ocurra algo, vale? Unha operación de entrada-saída, pois un resultado, o que sexa, vale? Entón, estes dous estados estaría esperando, este sería un proceso no momento en que se crea, vale? E un proceso, pois, cando remata ou cando morre, pois, bueno, ese sería o estado, non? As saídas que vos falaba aí, cando un proceso remata, morre, bueno, poden ser voluntarias ou poden ser involuntarias, vale? Poden ser saídas normais, poden ser saídas normais controladas ou poden ser por un erro, vale? Tanto voluntario como dun xeito involuntario, vale? Que vos sone un pouco, pero bueno, as casuísticas, pois, como vedes, poden ser varias. As casuísticas por que remata un proceso. Como vos comentaba nun comezo, bueno, xa vos dixen que cada proceso, bueno, que o sistema operativo mantén unha tabla, bueno, pomos aí denominada tabla de procesos, realmente o nome é un pouco irrelevante, no que, bueno, hai unha entrada por cada proceso e que se garda información relativa ao proceso, vale? Como estado, que acabamos de falar, o que vos contaba anteriormente, contador de programa, apuntador de pila, asignación de memoria, estado de arquivos abertos, información de contabilidad, de planificación, etcétera, vale? Como vedes, hai bastante información relativa aos procesos. Non vou entrar demasiado non quería entrar bueno, que isto de contador de programa, apuntador de pila, asignación de memoria, vale? Porque pode facerse para o, xa vos digo, para o nivel no que estamos e o módulo que nos ocupa, bueno, isto en Asir sí que se ve un pouco máis, tampouco vos pensedes que moito máis en detalle, vale? O tema de planificación de procesos e xestión de procesos é un problema moi complexo, é un problema que, bueno, que habería que dedicarlle bastante tempo, do que non dispoñemos, non? Simplemente, pois iso, que sepades que hai unha serie de información que se garda relativa aos procesos, vale? Con eso botalle un vistazo, pero bueno, con eso debería para nós é suficiente. A continuación faivos aí bueno, dun xeito resumido como sería o manexo de interrupcións e planificacións de procesos. Botade un vistazo, haberá cousas que seguro que non entendedes, pero bueno, para que vos fagades unha idea, xa vedes que tampouco me meto moito en detalle, vale? Agora o seguinte sería falar de fíos, porque pode parecer o mesmo, pero realmente non o é. Volvemos a recurrir outra vez á sutileza, como xa vimos entre programa e proceso, e a diferencia entre fío e proceso é bastante sutil tamén. A min gústame moito, seguro que bueno, topades en diferente bibliografía, que fala de que un fío ou un thread trátao como se fose un subproceso, é dicir, é como unha unidade atómica, unha unidade máis pequena do que sería un proceso, vale? De feito, atoparedes sitios no que se vos di que un proceso pode constar de varios fíos, vale? O que é importante é que o procesador traballa a nivel de fío, vale? De feito, cando lembro outra vez ese concepto de multithreading, vale, está facendo referencia a esos aos fíos, vale? Polo tanto, para resumir unha vez máis, un fío será como un subproceso dun proceso, vale? En execución. Bueno, penso que con isto, inda que non é unha definición demasiado detallada, pero bueno, creo que podes quedarvos máis claro esa diferencia entre programa, proceso e fío, vale? Aquí nesta parte da documentación, pois afondo un pouco máis no que serían as diferencias, o porqué de utilizar fíos, vale, faravos que, bueno, que os fíos obviamente son máis lixeiros, ser máis lixeiros, pois son máis fáciles máis doados de manexar, os fíos permiten sobre todo estamos falando de procesadores con varios núcleos, esa execución en paralelo, vale? Tamén fala de que os fíos poderían bueno, compartir espacios de direccións, vale? Lembrade que os procesos, pois bueno, que cada proceso tiña unha contorna, un ecosistema, pois os fíos, bueno, este compartir información faise máis doado. Pero bueno, xa vos digo, botadelle un vistazo, basicamente o que ven a dicir un poquinho máis ampliado que ven a dicir nesta parte da documentación é o que vos resumín agora, vale?
O seguinte que vexamos, unha vez xa entendidos o concepto de programa, proceso, fío, o que son e o porqué, falaremos da planificación ou da xestión de procesos, vale? Pero isto deixámoslo para un vindeiro vídeo.